Sen constancia no empeño de trasladarlle aos empresarios o discurso da galeguidade, pouco se avanzaría. O Foro Enrique Peinador elixiu a sede da Confederación de Empresarios de Galicia en Santiago de Compostela para expoñerlles a oportunidade de incorporar a lingua galega no ámbito dos negocios. É moi relevante este acto, modesto na súa duración, pero non nos seus contidos. Nel damos a coñecer as nosas organizacións e empresas as actividades do Foro Enrique Peinador, a prol da visibilidade e da valoración do uso da lingua galega nas relacións empresariais e comerciais, así como as experiencias das empresas neste ámbito. Ademais, contamos coa colaboración da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria coa presencia do Secretario Xeral de Política Lingüística como responsable da Secretaría a que compete, entre outras importantes funcións, as de programar e desenvolver medidas para o fomento do uso do idioma galego nos diferentes eidos sociais e económicos de Galicia. Permítame remarcar que temos unha boa ferramenta neste eido, e como é o Plan de Dinamización da Lingua Galega no Tecido Económico 2016-2020, aprobado polo Consello da Xunta na súa sesión de 4 de agosto de 2016. Primeira vez que desde a Administración Autonómica se leva a cabo un plan destas características que desenvolve as directrices establecidas no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. O presidente do Foro Peinador fixo un relatorio do proceso de incorporación da lingua galega ás actividades empresariais no que xa é un dilatado período no espazo do tempo. Quero agradecer a CER que nos acollese hoxe aquí para presentarmos o que é o Foro Peinador e as súas actividades que vimos desenvolvendo dende a súa fundación hai máis de 15 anos e se nos remontamos a moito tempo atrás con outras formulacións organizativa, pero que viñemos sempre preocupándonos polo traballo da galeguización do sector económico. Nós somos partidarios de que a lingua galega abandone o lugar onde está choída dende hai moito tempo, que é o campo da literatura. O campo da literatura non é precisamente o lugar indicado para que unha lingua goce de boa saúde. Non hai que ir moi lonxe na historia. O latín foi a lingua por excelencia de filósofos, de grandes poetas, pero non foi a lingua da economía, por eso o latín desaparece. O galego pode ter unha fase de latinización na que están moi ensimismados pois un sector dos que din defendela, refírome a escritores e mesmo algunhas institucións que pensan que o galego con que sexa escrito abonda. E en realidade, se miramos as cifras de venda de libros, pois podemos concluir que a xente do común non lê. Estamos na cola. Polo tanto, a literatura non é a ferramenta para levar a mensaxe da identidade. E se hai que arriscarse, e eu arrisco-me moitas veces a dicilo, pois, bueno, de tantos escritores que hai, moi poucos se salvan. É dicir, que moi poucas obras literarias van pasar a historia da literatura galega, o demais é unha produción excesiva, que o mercado non dá incorporado, non han venido, e, polo tanto, nos retomando un fío que estaba perdido na historia deste país, que ten agora mesmo unha data señeira porque se celebra o centenario da fundación das Irmandades da Fala. No primeiro tercio do século XX houbo en Galicia un sector da intelixencia que mantiña este discurso que eu acabo de dicir agora, non? Que hai que abandonar o ámbito literario e preservarlle o espazo que merece, pero sin sobrevalorarnos. E os das Irmandades da Fala tiñan unha visión transversal do que era a recomposición da identidade. Por iso, ten moito valor que hoxe esteamos aquí, que sigamos falando e facendo presentacións en Galicia, ás veces en minoría, outras veces non tantos. O señor Fontela sabe moi ben que participou, porque ele participou nun acto que celebramos os primeiros na Toxa, no balneario, onde estaba
prácticamente representado o máis importante, boa memoria, boa parte do empresariado daquel país ali, e ali insistimos no mesmo, é dicir, que non é nada novo. Bueno, pois ustedes preguntaránse por que nos chamamos Foro Peinador. Chamámonos Foro Enrique Peinador, podíamos decir Enrique Peinador Lines. Son os fundadores do balneario de Mondariz e das augas de Mondariz, pai e fillo. O pai é contemporáneo a Rosalía, a Murguía, que era moi amigo, e o fillo seguiu a tradición do pai, pero afondou máis no discurso, de tal maneira que Enrique Peinador Lines pódese dicir que é o precursor do I máis D máis I, pero ademais, agora cando unha escoita moitas veces por aí nas conferencias falar de I máis D máis I, sempre digo, pero este faltalle un golismo, faltalle o de galeguismo. E Peinador é precursor do I máis D máis I do galeguismo. E que significa galeguismo? Do que agora se chama responsabilidade social corporativa, que a empresa ten que estar inserida na realidade de defender os valores patrimoniais e culturais ali onde están instalada. E de aí nace o mecenazgo, nace as fundacións dedicadas á protección e ao fomento da cultura do país, e nace o que debera ser pois moi común, e que en algunhas empresas xa empezan a facelo, que empeza a haber moita publicidade en galego, que empezan algunhas empresas a patrocinar entidades culturais. Dous empresarios do foro expuxeron as súas experiencias nas súas respectivas empresas onde a lingua galega acadou uns niveis de uso máis que aceptables. Estamos hoxe dunha economía totalmente globalizada, e está claro que para concorrer aos mercados hai que ter calidad, senón xa non se pode entrar neles. Pero a calidad convertiuse nun tema requisito indispensable. Entón, se non tens calidad, xa non tens nada que pintar nos mercados. Entón, o que se trata hoxe é de ir a elementos diferenciadores que lle den valor ao produto e que moitas veces estes valores máis subxectivos son realmente os que te posicionan. Pois antes falaba Pepe, por exemplo, o viño do Oporto, pois o viño do Oporto todos asociamos que é un produto do Oporto e tal, non? Pero calquera produto que fagamos ten un elemento diferenciador, e vemos que as grandes empresas que operan en Galicia pois están facendo publicidade en galego. A campaña máis exitosa posiblemente de publicidade que se fixo en Galicia foi en galego, de Vamos como galego. Creo que non houve nunca unha campaña publicitaria tan inmensamente positiva, non? E creo que grandes marcas galegas pois están utilizando o galego dentro dun punto de vista de rentabilidade, o cual a mí me parece necesario e positivo, non? Porque sí que é rentable o galego, sí que porque ademais ten moitos valores subliminares. O feito de que se sinta un dun sitio, o idioma é o elemento máis básico de unión que temos entre nós, non? Bueno, en definitiva, que podíamos, insisto, eu móvome nese, son relativamente optimista, porque está, hoxe nas plataformas sociales, que son evidentemente positivas e ninguén estamos dispostos a renunciar a elas, nun idioma tan minoritario como é o galego, porque somos un país pequeno, ou somos capaces de enganchalo, con todos os respetos, eu non son lingüista, pero de enganchalo co portugués, donde xa co castelán, que son dúas potencias a nivel de idiomas mundiales, eu creo que é unha vía, non? Desde logo que nós temos negocios con Portugal. Bueno, pois eu non falo inglés, pero cos portugueses son sempre o traductor, non teño ningún... E non estudiei portugués. Pero, bueno, sabemos todos que nos podemos entender cos portugueses. Con un pouco máis de esforzo é positivo. Non son eu quen, para decir o que ten que fazer os lingüistas e os encargados da cultura, se xa un camiño. A mí pareceme simplemente, nun sentido empresarial que é o meu, eu que poda concurrir a un mercado máis grande, con dúas linguas tan importantes como é o castelán e o galego, iso é todo unha vantaxe competitiva que temos, non? Como sociedade cooperativa tamén que somos, non só desenrolamos unha actividade económica, senón que tamén consideramos que facemos unha función social coa actividade da empresa. Sobre a etiquetaxe en galego, pois, bueno, foi un cambio que demos fai anos. Ainda temos ali na empresa publicidade que se facía en castelán, pero nada, pois fai 20 anos ou así
parece que chocaba un pouco, non? Porque, sobre todo no ámbito que nos desenvolvemos nós, nun ámbito rural, de interior de Galicia, o emprego do galego, pois, quizáis é máis, hoxe en día, máis abondoso que nas cidades, non? Os empregados solemos falar galego, os gandeiros, os clientes... entonces, bueno, pois parecía unha contradición poñer quesos hoxe, sonaba así un pouco la mejor calidad, non sei que, parece que non sonaba así un pouco artificial, non? Que non tiña algo que non pegaba. Bueno, entonces decidimos pois darlle un cambio, porque, bueno, non tiñamos razón de ser para empregar un idioma que non era o noso, que falábamos habitualmente, que nos parecía unha contradición, e por outro lado estamos facendo un produto que neste caso é un produto de comer, é un queixo galego. Os consumidores galegos valoran moito que un produto vai etiquetado na nosa lingua, é o máis normal, e non por eso creo que penalizan porque vai etiquetado en galego. Por outro lado, como decíamos antes, estamos lle dando unha orixe ao produto, estamos identificando con Galicia, estamos lle dando unha identidade. O secretario xeral de Política Lingüística remarcou a necesidade de que o sector empresarial apoie o uso do galego no ámbito socioeconómico, valorando a importancia estratégica que ten o noso idioma nas relacións cos países da lusofonía. Estamos asistindo ao que probablemente sexa a primeira vez na historia en que o galego ten acceso ás fontes das que flúe a riqueza do noso país, non? Unha riqueza tamén, afortunadamente, cada vez maior. E basándonos na historia de todos estes antecesores que tivemos, que xa Pepe fixo referencia a eles, e con toda a problemática que tamén antes Turnes ou Lito Andión que nos falaban a hora de aplicar a lingua galega dentro do tecido productivo, pois temos que ir vencendo día a día para mentalizarnos de que o galego é unha oportunidade tamén, é unha gran oportunidade, confrontado con todas estas sinerxias que temos entre todos e cos mercados cada vez máis grandes e máis abondosos nos que nos metemos, decir que o galego ao consumidor normalmente transmítelle confianza, transmítelle denominación de orixe. Antes comentabas aquí o caso do Oporto, que o decimos moitas veces, non? Creo que era Turnes que nos decía, igual que desconfiaríamos de un Oporto etiquetado en ruso e queremos o Oporto etiquetado en portugués porque é o que nos di que ten unha procedencia auténtica, tamén desconfiaríamos de un vodka etiquetado en portugués e non un vodka queremos comprar etiquetado en ruso, aínda que non saibamos nada de ruso, ni siquiera entendamos o alfabeto cirílico. Pois iso é o que nós pretendemos inculcar tamén aos empresarios de Galicia. Un viño, un produto agroalimentario, pero tamén un barco, tamén unha gasolineira rotulada en galego, parece que nos dá unha proximidade coa persoa responsable dese comercio, desa empresa, dese taller de manufactura ou desa cooperativa agraria. Entón, iso é o que do goberno galego queremos comunicar. Outra ventaxa moi grande tamén, a que xa se lo digo aquí brevemente, é a intercomprensión con a lusofonía. Moitas veces os galegos non nos damos conta da inmensa riqueza que é podernos entender cos portugueses. O portugués é a lingua máis falada do hemisferio sur do planeta. En portugués falan algunhas das empresas, algunhas das economías máis emerxentes do mundo, como pode ser Brasil, que é todo un continente por si só, algunhas das economías africanas, por exemplo, Angola ou Mozambique. O feito de podernos entender directamente con estas sociedades, con estes empresarios que están nacendo ali e que están creando unha riqueza enorme, pois é unha ventaxa que non o ten un balear, igual que non o ten un italiano ou que non o ten un alemán. Ollo, e témolas os galegos. Somos esa plataforma de acceso tamén para moitos deles ao que é o marco da Unión Europea, que non nos podemos esquecer que lingüísticamente eles só teñen Portugal, pero hai outra porta que eles teñen que están empezando a descubrir. Nós sabemos por un navegador que fixamos Cafegape, que se chama Paz Andrade, que é de búsqueda de recursos, como as empresas de lingua portuguesa están buscando sociedades, están buscando partners en Galicia por intercomprensión lingüística, non? Xa para non falar as posibilidades laborais que lle dá para a nosa mocidade pois o feito de poder interactuar cos países de lingua portuguesa, poder levantar un teléfono e falar con un brasileiro dende unha empresa, aínda que estea operando dende Holanda, é algo que non poden ofrecer moitas outras sociedades. Todo isto, dito así moi brevemente, é o que
podemos ofrecer xunto coa nosa axuda e a nosa colaboración a hora de asesorar, a hora de traducir, a hora de poñer en común recursos que se os operamos e se os circulamos entre todos poden ser moitísimo máis rendibles e, por suposto, moitísimo máis efectivos.